clientes. Grúas Estación, en la esclavitud, Padrón. Más información en el 981 80 35 60 o en la web grúasestacion.com. Efectivamente, Grúas Estación, en la esclavitud, Padrón. Ahí está. Bueno, 12, 14 minutos del mediodía. Cualquier momento es bueno para que le des al play a esta entrevista en nuestro canal de YouTube o bien en Facebook. No es la verdad que nos visita ni mucho menos, pero sí que vamos a ahondar pues en cómo va la vida en el concello de Padrón, en este caso en el terreno turístico. Damos a benvida a este estudio nuevamente a Chus Campos, responsable desta área, entre outras, no concello de Padrón, a área importantísima de turismo. Chus, benvida novamente a Radio Líder. Bueno, como empezou o ano? Todo ben? Todo ben, Primeiros, Nadal intenso, pero todo ben. Eso é verdad, Nadal. Imos falar do Nadal intensísimo. Hoxe o comentábamos en Bienvenidos al Norte para todo o norte peninsular, que se onte antonte remataba o Nadal en Vigo. Padrón converteuse, como ben apuntaba a concelleira aquí, antesala de que chegara o Nadal, nun Vigo pequeno, Pois a verdade é que sí. Moitísimo éxito, moitísima participación. Moita expectación, moitos visitantes, os veciños e veciñas moi contentos. Satisfeita con como transcorreu o Nadal Sí, satisfeitos e xa pensando no Nadal seguinte. Xa como en Vigo tamén. que din que remata un, xa Abel Caballero, o alcalde, di que xa está preparando o seguinte. Non se poden relaxar. Sí, vas a impulsar o Nadal, que moitas veces dentro dos concellos, pois sí que teñen o máis tradicional, a cabalgata de Reis que se poido facer, que o tempo permitiu, pero sí que houve un salto hacia arriba ou hacia adiante, non sei, en espectáculos, en diversión para todas as familias. Vas a apostar por eso, non? Sí, imos apostar por eso. Creo que a xente é o que pide, é o que quere. Eu creo que a nivel xeral, non? Se ven todos os concellos que se está apostando máis por máis iluminación, máis actividades no Nadal, porque, a ver, é unha época do ano que temos os nenos na casa, que a xente ten máis tempo para disfrutar, bueno, como que nos gusta empaparnos dese espírito de Nadal. Bueno, trouxeron ya algo Reis así destacable ou... Bueno, algo trouxeron, sí, pero os autorregalos penso que son sempre os que triunfan máis. Bueno, eso nunca falla, non soe falla. Bueno, imos falar de turismo, tamén é a responsable de festexos, por eso que esa pincelada dun Nadal que xa vai quedando atrás, e bueno, pois o Concello de Padrón que destino cultural, destino gastronómico, destino de camiño a Santiago de Compostela, e que ten varios factores todos atraíntes para ser visitado. Isto é así. Como foi? Non sei se hai datos de visitas. Sí, na semana que ven salirán todos os datos xa do ano completo, pero agora mesmo sí que se pode adiantar unha cifra de sobre 170.000 persoas que pasaron polo camiño por Padrón. Aquí non entran... Durante o ano 2024, sí. 170.000 camiñantes, digamos peregrinos estamos dicindo, non autobuses, nin turistas de outro... Nin os domingos ao mercado, non. Peregrinos, que é unha cantidade bastante... 170.000. Sí. Importante, cifra importante. Moi importante. Bueno, con unha oficina de turismo que vai gañando distincións, o comentábamos co alcalde, que se acude calidade, a ese de sostenibilidade, cun presente futuro inmediato de ter unha oficina de turismo xa pois integrada dentro da remodelación do mercado. Estás apostando moito polo turismo e por recibir moi ben, ser anfitrións a toda a xente que ven de paso ou ven de maneira estacional decide visitar el Padrón. Dende o Concello que queremos é fomentar un pouco tamén outro tipo de turismo, non só o do peregrino, que finalmente o peregrino pois que se queda unha noite en Padrón é un tempo moi limitado, non? Dado que é o último tramo do Camiño de Santiago, sempre teñen bueno, un pouco de ansias o seguinte Padrón Santiago, claro. Por chegar a Santiago, claro. Entón, tamén queremos fomentar outro tipo de turismo, o turismo familiar, que se queden máis tempo, que disfruten da nosa natureza, de todas as cousas que lle podemos ofrecer en Padrón. Hai establecementos para a día de hoxe en Padrón ou que poda crecer para hospedaxe, para ter días de ledicia, sí. Sí, en Padrón temos ahora mesmo non che podría decir un número concreto porque está variando continuamente, pero temos un número bastante alto de albergues e de aloxamentos turísticos que ahora mesmo, claro, están en pleno auxe. Hotéis que todo o mundo... Hotéis que se van a construir tamén novos. Tamén? Sí. Ui, isto é... Sí, hai unha nova previsión de un novo hotel no casco antigo. Ainda se fixo fai pouco no Paseo do Espolón. Sí.
bueno, así vamos. Outra licenza de construción de hotel no casco no casco antigo. Un casco que toca reverdecer, toca transformalo para que che sea máis atraínte do que, exactamente. Bueno, con este hotel pois, xa son 2 construcións as que se van a reformar e a renovar, pouco a pouco intentaremos eso, que o casco antigo pois, cobre vida e este nunhas condicións como o Padrón se merece. Bueno, pois o hotel no casco antigo, novidade que nos trae tamén a concelleira. No ámbito turístico, pois hai que crear e artellar diferentes sinerxias, e moitas delas pois de cara a presentarse na feira máis importante de turismo que temos en España, e unha das principais, no top 3 das feiras de turismo máis importantes de todo o mundo. Vai Padrón estar en Fitur? Padrón vai estar en Fitur, estará Anxo, o alcalde, estarei eu, e estará o técnico de turismo, e bueno, con unha axenda bastante completa que hasta teño aquí anotada. Teño chuleta porque para acordarme de todo o que temos, non? Vale. O sea, axenda apretada que teremos. Sí. Vale, pois adiante, contanos. Bueno, en principio, queremos que a xente chegue a Fitur, ao pabellón de Galicia, onde está o stand de Galicia, e que vexa Padrón, non? Entonces temos un tótem publicitario na entrada mesmo do pabellón a 4 caras, onde se vai a ver, a xente nada máis chegar, vai a ver aí a Padrón. Vale. O sea, xa a imaxe visual xa vai ser atractiva. Sí, un tótem que é a 4 caras con fotos das cousas máis significativas do pobo, e que penso que vai a chamar a atención, xa me dirás. Vale, sí, ali estaremos en primeira persoa. Radio Líder vai cubrir outro ano máis este espectáculo do turismo que Fitur. Que máis temos? Bueno, no stand de Galicia, na provincia da Coruña, no mostrador de Q de calidade e S de sustentabilidade, estará toda a información do Concello de Padrón, así como tamén no mostrador do Camiño de Santiago. Aí podremos recoller. Tamén estaremos no stand de Povos Máxicos, que como sabes, Padrón agora é un pobo máxico de España. E aí haberá unha presentación o xoves, se non me equivoco, pola mañá, presentación do noso pobo. Como pobo máxico. Como pobo máxico. O sea, que se pretende descentralizar a única presenza que pode ter Padrón dentro do contexto do pabillón de Galicia, senón tamén en outras estancias para ter maior presencia. É un pouco a liña, non? Bueno, que máis? Presentación do cartel das 11 xornadas da Lamprea, que se van a realizar os 2 últimos fins de semana de marzo. Bueno, dar un pouco a coñecer algunha das actividades que se van a realizar, pero bueno, que xa está por aí. Outro día leía no Faro de Vigo que xente que percorre ata 1000 kilómetros para ir a Padrón a degustar a primeira lamprea do Ulla, ali en Casa Farrucán, concretamente, na zona de Aponte. O sea, que tamén como lugar gastronómico asociado aos produtos como pode ser a lamprea. Vale? 11, que dicía? 11 xornadas. 11 xornadas. Sí, da lamprea. Vale. Salirá tamén o reportaxe na revista La Cena Roja, que sabes que é unha revista especializada do sector, especial Fitur, e salirá unha reportaxe aí tamén de Padrón. A recollida da S e da Q de calidade, de sustentabilidade, que haberá unha gala en Madrid o día 25, que se chama Gala Noche Q25 do Instituto de Calidade Turística de España. Porque xa vos notificaron que tedes esa distinción, pero recolledes aproveitando o marco de Fitur. Fa unha gala o xoves tamén, a noite, e imos aí a recoller esas distincións para a nosa oficina. Perfecto. E logo temos tamén unha asistencia a varias presentacións, como a Traslatio, Vía Mariana e a nova campaña de turismo da Diputación da Coruña, que tamén estaremos aí presentes. E que, por certo, xa adianto que estaremos moi pendentes tamén dende Radio Líder desa nova campaña da Diputación da Coruña. Penso que xa abonda, non? Bueno, o temos máis? Temos tamén reunións con varias empresas do sector, revistas especializadas, que, bueno, hai que estar sempre en contacto, e ao día, porque se queres estar un pouco no mundo do turismo, isto é como todo, non? Cos avances tecnolóxicos que hai que estar un poquinho ao día. Unha xenda que xa va programada e despois outras que no trajín, se me permiten a expresión, da propia feira en si mesmo podan xurdir, non? Como comentábamos o ano pasado. E con unha axenda moi apretada que se apretou aínda máis
con reunións que foron aflorando claro, nese aí partillar ali. realmente ti sabes, aí ves a todo o mundo, coñeces a un montón de xente do sector, aí están os concellos todos representados, porque aí encontraste todos os alcaldes, concelleiros, concelleiras, entón, claro, ti levas unha axenda, pero logo esa axenda multiplícase. Hai puntos comuns da propia comarca do Sar e demais, ou va un pouco por libre, Padrón, neste sentido? Eu penso que Padrón vai un pouco por libre, sí, porque realmente da zona é o pobo que ten máis contido, non? A nivel cultural, a nivel camiño, a nivel de todo. Un pode pensar, claro, non nomeou os pementos, que gastronómicamente non me eches a lamprea, pero é algo que é adherido, é algo que no resto do planeta poden identificar a Padrón, Herbón, como ese manxar culinario. Noutras feiras nas que tamén compartimos, sí que teñen presenza, incluso os caramelos, uns pican e outros non. Hai algún produto como, por exemplo, os pementos que teñen algún lugar específico dentro desta trayectoria, ou xa damos por feito que vai asociado á marca Padrón? Vai asociado á marca Padrón e, bueno, en toda a información que se entrega o que a xente pode recoller nos diferentes puntos, sempre hai algo sobre o pemento, porque, bueno, a ver, o pemento é a insignia de Padrón, non? Houbo hai tempo un irmamento, que penso que se di, cunha cidade xaponesa, que tamén eso é crear sinerxias de colaboración. Quedouse aí, vai haber partido de volta, se me permite, vai haber visita institucional ao longo deste ano a ese pobo? Estáse traballando no tema e a nosa intención é ir a Xapón, porque nos invitaron, vamos, a Xingu, que é o pobo... Xingu, que é o pobo que quere facer bueno, que vai a facer o hermanamento con Padrón, e tamén nos invitaron á Universidade de Tokio. Entón, a nosa intención é ir. Obviamente, todo isto hai que concretalo e ver como se pode facer, non? Que non queda yo lao, non era... Exactamente, é unha viaxe complexa. Complexa. Por certo, outro día, salíndonos un pouco do turismo, pero se hai unha percepción que pode coñecer a impresión de Chus, que son moitos os concellos que se están unindo á demanda da AP9, que se xa gratuita, que penso que sería moi interesantísima para os veciños e veciñas de Padrón, e todos aqueles que vayan chegando a Padrón e que queiran chegar con maior rapidez á capital de Galicia. O Concello de Padrón uniuse á petición do Concello de Ames, todo Barbanza, todos os concellos de Barbanza, para esa gratuidade. Sería máis que necesaria, non? Por onde viu vostede hoxe a Santiago? Por la Nacional? Eu vim por carretera, sí. Vim por carretera. Algún problema en Milladoiro, non? Non había moito problema, Bueno. A hora que eu vim, non. Pero sí que é necesario o tema da autopista. A ver, Padrón está ao lado de Santiago, moitísima xente de Padrón traballa en Santiago diariamente, eu creo que é unha cousa moi necesaria. Chegará, concelleira, ten a esperanza de que algún día, non sei se toda, porque tamén o alcalde de Vigo tamén facía esa exigencia, cada vez parece que a presión é máis para que a AP9 xa pagadísima por todos os galegos e galegas, xa un ben de todos a hora de teletransportarnos de norte a sur, non? Pero bueno, unha iniciativa que xurdía do Concello de Ames e que rapidamente se apuntou o Concello de Padrón para facer esa exigencia. Que máis? Bueno, traballando, claro, no ámbito turístico, tentando buscar esas boas cifras do ano 2025. Seguiremos moi de preto o traballo que faga a delegación de Padrón en Fitur, traballando pois de cara a cubrir de festas, porque tamén é unha área bastante de moito traballo. Sí, digamos que complicada. Agora o seguinte, unha vez que pasa o Nadal? O seguinte, pois temos o Piñata, que sabes que se celebra o sábado de Piñata en Padrón, sempre, con un desfile e logo unha festa normalmente nocturna, que este ano coincide co 8M. Coincide, xusto. Claro, entonces adicarase a mitade do día pola mañán ao 8M con as súas actividades concretas e logo, pois, Piñata. Perfecto. Mira, coincide. Unha data doble celebración. Sí. Reivindicativa e festiva por outro lado. E depois, pois, Pascua que está aí xa. Que sei que está traballando a concelleira e que sempre que ven, pois aproveito para ver se nos adianta algo
os ointes de Radio Líder, pero non pode adiantar moito. Eu penso que é un pouco precipitado, pero bueno, penso que estará un pouco Pero na que xa liña... se está a traballar, xa hai... Xa hai bastantes cousas contratadas, porque se non te adiantas, quedas sin elas. Se queres ter, sabes que as festas de Padrón, as festas da Pascua, teñen unha calidade, non? E a xente xa xo exixe, vamos, que xa queren estas orquestas de máxima calidade, queren estas actuacións, entonces tes que adiantarte. Fai meses que está eso xa mirado. Vale, no tema orquestras. No tema orquestas. E depois actuacións complementarias de grandes artistas que tamén... Estáse mirando. Artistas actuais ou... Sí. Bueno... Queres saber moito? Ainda falta moito, hasta finais de abril ainda queda... Bueno, o tempo pasa rápido, Pasa moi rápido, metémonos en Fitur, metémonos no entroido, celebracións do 8M, a Pascua xa chega. Está aí. Pero bueno, dá tempo. Pois vémonos en Fitur, Chus Campos. Agradecido por ver ata aquí para adiantar parte do contido, que como digo, non é pouco, a presenza de Padrón en distintas estancias, con multitude de proxectos, recoñecemento da Q de calidade, ese de sostenibilidade que vai recibir a Oficina de Turismo de Padrón, e depois, pois, amosar a todas as nosas virtudes que van adheridas, ou as virtudes do Concello de Padrón que van adheridas a cultura, ao ocio, a paisaxe e a unha estadía tranquila. Porque o que acude a Padrón está con total tranquilidade disfrutando de un concello moi amable. Exacto, tranquilo, conectado con todas as zonas de interese de Galicia a pouco tempo, unha hora Vigo, unha hora Coruña, estás a un paso de todo, tranquilo, tío dixeches. Pois en Fitur, por certo, que non sei se o dixemos, pero arranca a xornada inaugural e o 22 de xaneiro, coa presenza das súas majestades, ata o domingo 26. Ben é certo que as 3 primeiras xornadas son non de apertura ao público, son máis profesionais, e xa o fin de semana Fitur que se abre ás milleiros e milleiros e milleiros de persoas que aproveitan que o globo terráqueo está en IFEMA, porque é un globo terráqueo, o mapa mundi está en IFEMA, e custa velo todo en 3 días non dá tempo a ver nin a metade. Ti sabes, eses pabellóns son moi grandes, hai que camiñar un montón, a verdade, ao fin do día está un bastante cansado. Bueno, pois vémonos en Fitur. Chus Campos, responsable de turismo do Concello de Padrón, hoxe con nos aquí en directo en Radio Líder. Graciñas.